iniciativas para impulsar a agricultura ecolóxica no noso país. Para... É que cortan os micrófonos mentre está o presidente, é unha táctica... Non é táctica ninguna, esta é cuestión da información. Paramos a ver si... A ver... Servicios da Cámara, a ver si poden arrexar o tema dos micrófonos da tribuna. Probando... Non, non, está, o tempo está parado, é tranquilo. Probe ahora... Si, sí, probando... Sí, vale. Ben... agora que non nos escoito o presidente, podemos decir que, a pesar das súas referencias persoais aos proxectos de impulso da agricultura ecolóxica, non xa sabemos que ele é máis partidario de outro tipo de cultivos, máis relacionados cos alcaloides, non? E por iso apoia os empresarios do sector. Non dubidan sacarse fotos con él. A agricultura ecolóxica non, esa non lle interesa. Pero ben, así pasa o que pasa, que mesmo, non sei se é algo... Silencio, por favor. Non sei se dicen algo que poidera molestar as súas señorías. Ah. Silencio, por favor. Ben, digo que por eso pasa o que pasa, e por eso mesmo a Unión Europea, a Comisión Europea, se ve obrigada en reiteradas ocasións a chamar a atención aos gobernos do Partido Popular polas súas frecuentes neglixencias. Neste caso, pasado mes de novembro, coñecíamos un informe da Comisión Europea onde se constataba a brutal dependencia enerxética de combustibles fósiles, o gas e o petróleo, fundamentalmente do Estado español. De feito, esta dependencia sitúase 17 puntos por riba da media dos países da Unión Europea no caso español. Nese mesmo informe, a Comisión Europea amosaba moi crítica coa dependencia enerxética do noso país, pero tamén co cumprimento dos objetivos fixados en materia de enerxías renovables e especialmente cos precios da electricidade. Eso decía a Comisión Europea. Literalmente se establecía, dictaminaba ese informe, que España necesita avaliar se as súas políticas son suficientemente eficaces para materializar os seus objetivos en materia de enerxías renovables. Temos que recordar, neste sentido, que o objetivo 2020 é que o noso país produzca ou teña un consumo bruto dun 20% en base a enerxías limpas. Ben, pois estamos moi lonxe de cumprir ese objetivo 2020, cando evidentemente falta xa pouco tempo para chegar a esa data. A grande dependencia enerxética dos combustibles fósiles importados é pois moi grande e é polo tanto un problema de dimensións económicas, pero tamén e sobre todo un problema dunhas graves dimensións ambientais e ecolóxicas, que ten consecuencias non só para o noso país, senón, como todos coñecemos, para todo o planeta. Diante da pasada celebración do Cumbre do Clima de París, científicos de todo o mundo advertían que a loita contra o cambio climático e a reducción das emisións contaminantes á atmosfera era moito máis que un obxectivo de románticos ecoloxistas, senón unha obriga para a supervivencia do planeta. Pero o caso é que as consecuencias dun modelo enerxético como vixente no noso país non só son ambientais, non son só macroeconómicas, senón que tamén teñen dramáticas consecuencias para as familias e para os particulares. En Galicia existen, viven 100.000 familias que sofren pobreza enerxética e estímase que cada ano morren 800 galegos e galegas por este problema. Hai 500.000 de galegos e de galegas que adican máis do 10% de todos os seus ingresos anuais a asumir os gastos enerxéticos. Esta é a realidade que vive a xente a pé da rúa. E que sucede? Que está a acontecer mentre todo isto acontece? Pois que, mentre no resto de Europa se están a desenvolver normativas acordes ás directivas europeas que defenden a promoción de autoconsumo como forma de concretar ese impulso das enerxías renovables, a eficiencia enerxética, a reducción de gases de efecto invernadeiro, a mellora da economía das persoas, das pequenas e medianas empresas, mentre todo eso sucede na contorna europea, o Estado español, o Partido Popular, ten iniciado unha verdadeira, unha auténtica caza, unha auténtica cruzada contra o tipo de producción de enerxía renovable, contra a producción de enerxías limpas.
E esta cruzada se concreta nun real decreto, o real decreto de autoconsumo, aprobado no mes de outubro pasado, e que na práctica ten como único objetivo, non o podemos entender de outra forma, pechar calquera porta á realización de proxectos de autoconsumo, establecendo barreiras económicas, pero tamén administrativas, que bloquean calquera posibilidade real de futuro para este sector. O real decreto impide que os usuarios particulares cobren polos excedentes de enerxía, e máis, os donos dunha instalación de autoconsumo son obrigados na práctica a regalar os seus excedentes, e se dá o caso de que o Estado español é prácticamente o único do noso entorno que non compensa a enerxía vertida na rede. O real decreto mantén o coñecido como imposto sol, que non é outra cousa que un imposto revolucionario pola enerxía renovada e autoconsumida, sin que esta chegue en ningún momento a ser vertida na rede. Establece, ademais, o real decreto cargos asociados ao mantenemento do sistema eléctrico. Establece sancións moi importantes por non resistar as instalacións ao rexistro de autoconsumo. O real decreto vulnera, de feito, a Directiva Europea do Mercado Interior, ao non considerar os beneficios para o sistema das instalacións de autoconsumo. Aquí non só non se consideran esos beneficios, senón que na práctica se penalizan os beneficios para o conxunto do sistema. Vulnera a Directiva Europea de Renovables, que obriga aos Estados a aplicar normas non discriminatorias e simplificadas para favorecer os pequenos proxectos e a xeneración distribuída, que agora precisan, ademais, de importantes trámites custosos e verdadeiramente farragosos. Vulnera a Directiva Europea de Eficiencia Energética, que obriga a suprimir os incentivos nas tarifas que menoscaban a eficiencia energética e impidan a participación dos consumidores na xestión da demanda. Nesta mesma directiva, se insta a non permitir o abuso de posición dominante nas empresas distribuidoras, algo que, donde logo, é un feito máis que evidente no noso país, onde hai unha posición de verdadeiro dominio e de verdadeiro oligopolio das empresas distribuidoras e das empresas energéticas. Estamos, en definitiva, e resumindo, diante dun real decreto que é absolutamente irracional, non beneficia a ninguén, é absolutamente antidemocrático, é verdadeiramente confiscatorio, absolutamente arbitrario, pero sobre todo é un real decreto profundamente injusto e abusivo. E nese contexto se ven insistindo nesta Cámara, tamén en Comisión Parlamentar, da obriga que ten o Goberno galego de non permanecer impasible diante deste feito evidentemente injusto, diante dun real decreto absolutamente abusivo. Non pode ser un espectador pasivo da destrucción dun sector que ademais ten un importantísimo potencial para a creación de riqueza e de emprego e con tantos beneficios posibles de chegar a desenvolverse en materia social e en materia medioambiental. Isto é o que deberá facer calquer goberno sensato, non dar as costas ás enerxías renovables e, por suposto, posibilitar o autoconsumo. Por iso presentamos esta proposición non de lei. A presentamos para que o goberno galego exixa do goberno do Estado a retirada do real decreto de autoconsumo, pero non abonda con isto. Nos creemos que se ten que exixir un novo marco normativo e, polo tanto, plantexar unha alternativa normativa que garanta que se establezcan procedimentos administrativos simplificados para as instalacións de autoconsumo e tamén para as pequenas producións, que garanta a eliminación de peaxes de respaldo, que prevea mecanismos de compensación diferida no tempo entre a producción e o consumo e que impulse a realización dunha auditoría independente que determine o custo real para os casos de producción consumo baseados en balance neto. Nos creemos que estas iniciativas, esta iniciativa en concreto e estas medidas son de obrigado cumprimento por parte do goberno galego. Se queda un mínimo de criterio e un mínimo de racionalidade. Polo tanto, agardamos que sexa apoiado polos grupos da Cámara, pero sobre todo polo grupo mayoritario. Máis nada de momento.